Con este acto celebrado este mediodía no Salón de Plenos, presidido polo alcalde Luís Pérez Barral e o edil de Deportes Xavier Vidal, e ao que tamén asistiron familiares, amigos e compañeiros, o Concello quixo tributarlle unha recepción oficial a Izan Calo, que ven de proclamarse recentemente na localidade italiana de Trieste, subcampeón de Europa de patinaxe artística. O alcalde destacou o papel deste xoven patinador, que leva o nome de Ribeira a todos os campeonatos que vai, tanto a nivel nacional como internacional. Estamos vendo que en Ribeira hai grandes deportistas, non só en equipos, en competicións de colectivas, non como equipo, senón tamén deportistas pois a nivel individual que están destacando moito en diferentes disciplinas e que dentro do Concello de Ribeira pois queremos apoiar e visibilizar para que en Ribeira saibamos cales son os nosos deportistas, que os recoñezamos tamén pola rúa cando os vexamos e que tamén os apoiemos na medida das nosas posibilidades, non? Pois a verdade é que temos aquí un portento no patinaxe, tanto aí, tanto Moela, aquí en Ribeira, pois darlle aí tamén as grazas de representar pois o Concello, o nome de Ribeira, pois en todos os campeonatos nos que vai. Visiblemente emocionado, o neno agradeceu o recibimento. Estoy orgulloso de mí mismo, también por mi entrenadora, por mi familia y por mi patrocinador. E quería dar las gracias a todos e a todas. Dende o Concello desexaronlle tamén a maior das sortes nos seus próximos compromisos. Un deles será xa esta fin de semana en Barcelona, aonde acudirá xunto a súa irmán Ela para participar no Campeonato de España por parellas en categoría Levín. Ademais dun diploma conmemorativo, o Concello fixolle entrega tamén dun cheque regalo para poder canxear no comercio local.